Que quente o profesorado que saen o día 1 e saen con Edugalia. Maravilla. E daquela, Finlandia chega cun estudo feito en condicións que di que máis tempo nas pantallas mellora o rendemento cognitivo en adolescentes. Se o ledes, se o buscades, ides ver que o que estudaron foi o contexto total dos adolescentes en Finlandia. E isto eu lino agora a mañá e conectoume moi ben coa idea da vivencia de ser humanos. Finlandia, comezando, pois porque entran ao sistema educativo xa máis grandiños, porque, en xeral, o país, eu estiven 2 veces en Finlandia, e podo vos dicir, xa fai uns anos, que me sorprendeu bastante como as crianzas están integradas na sociedade dunha maneira que lembra máis a aquí antes, sí? Que vas para a taberna cos teus pais para a festa. Incluso eu lembro que me sorprendeu espectacularmente cando estive no norte, a menos 30 e pico grados, ver os parques infantís cheos de crianzas, a rolos cos traxes para poder estar a menos 30 e pico grados. De feito, eu non era nai daquelas, pero pensaba, joder, en Galicia, sabes, caen unhas gotas, ai, que se che molla a criatura. Unha das cousas que me diron, e aquí xa dixen eu, me cago en diola, Carballo, poidemos ser pioneiras, foi a actividade física. E, ademais, separárona por sexo, nenas e nenos. E polo tipo de actividade física, dirixida e non dirixida. A experiencia de ser humanas, a vivencia, tería moito que ver, por exemplo, co xogo libre. Aí están os parques, o espazo público, para a experiencia de ser humana, que pode ser contar as baldosas, mirar a secuencia de farolas, podes vivir nun entorno así máis urbán, non sei, na Coruña, e o paseo marítimo é unha fantasía matemática. Eu sempre estive contra a digitalización da escola, pero non contra o uso das pantallas. E aquí Finlandia tamén o deixou moi claro. Non é o tempo de pantalla, senón a forma, non? Se esa pantalla pide unha interacción máis similar, por exemplo, ao videoxogo, que isto foi algo que o meu adorado Eduard Punset, que o seguín desde que souben que existía, porque me encantou sempre a neurociencia, aquela crítica aos videoxogos, el chegou a demostrar, tamén participou nunha investigación, que os videoxogos eran moi positivos para a interconexión neuronal, incluso especialmente na adolescencia, que existe esa poda neuronal no córtex, os videoxogos, onde ti, sí, é unha pantalla, pero é unha interacción activa. Ven Edugalia ás escolas. Edugalia ven blindar o sistema híbrido do libro de texto, físico-digital. O sea, ven blindar un sistema que é unha merda, porque o libro de texto en sí é pasivo. A túa interacción con un libro é pasiva. Ti estás lento, facendo exercicio, xa non che digo, che mandan copiar o enunciado, sabes? O seja, isto é unha cousa, bueno, que non sabemos exactamente que che aporta. Se ti ves aquilo que se chamou mochila digital, o que sexa, eu vino, sabes? E interactuei con esa merdallada que non chegou a ser
eficaz e eficiente e ímola blindar. Bueno, isto vai ser la rehostia. É o mesmo co libro de texto, pero nunha pantalla. É unha das cousas que pasaba moito, na miña casa tamén, é que acabas imprimindo. Acabas imprimindo porque ti nunha folla, sabes, marcas, subrayas, faz unha flecha, e na pantalla do ordenador non, que ademais é un ordenador, porque non é ninguna tableta así estratosférica, sabes, que podes traballar cun lápiz óptico. Bueno, hai moita xente que coñece isto, porque o tivo eu ten na casa. Vedes que estou emocionada porque isto demostra algo que eu levo dicindo anos. Non é ningún avance educativo cambiar o encerado por unha pizarra digital. É un avance laboral, se ti queres. Evidentemente, sabes, permíteche ata jardar, que fixeches ali a fórmula e podela jardar. Se a pizarra digital é unha cousa decente. Pero non era un avance educativo, é só unha maneira, e isto eu non sei, se eres mestra ou profesora e non estabas vendo isto, arre Dios que non miras, de privatizar unha parte do ensino. Se xa era, sempre había aquela cousa do libro de texto, non? O ensino non é gratuito porque temos que comprar o libro de texto, agora o ensino non é gratuito porque temos que pagar un montón de empresas para que funcione. Porque, Dios mío, líbrenos de do apagón digital. Ou non, se cadra 2 anos de apagón e chega aquí unha xeración que é outra cousa. É privatización. É unha privatización funcional. Agora, calquera mestra, profesora, hai un fallo e ten que chamar a unha empresa. Quere tal e ten que chamar a unha empresa. É público o ensino? Bueno, é público. Ten unha parte privatizada? Sí. Hai anos? Sí. Edugalia o que permitiu xa, vale, porque xa está aí. É facer máis radares. Eses son radares tamén, sí. Máis radares con, en vez de 4 pesetas, eu creo que van ter 400 para empresas amigas. É unha pasada. E o problema non eran as pantallas. O problema é o formato. Pero o formato non mellora. Vaise blindar. Sobre a Edugalia, eu, ao largo deste tempo que fun vendo, hai cousas que me parecen o de blindar o sistema cando non chegou a ser eficaz e eficiente e non demostrou que aportase nada en positivo a rapazada. Pero Edugalia ven responder a todo o que reclama o profesorado, pero ven responder como lle interesa o poder, colocando máis pesetas nos radares, sí. E sobre todo, eu, como son multinacionais, pensaba que se alimentaría esa inteligencia artificial do modelo británico, que ademais en Galicia ímonos parecendo moito, do modelo estadounidense e tal. Pero daquela desmentiume, a investigación desmentiu o que eu pensaba. É que resulta que España, e Galicia, porque é de España, buscan a soberanía digital. E aquí ven a parte que nos toca a Galicia, aliméntase Edugalia cos modelos lingüísticos estatais para linguas cooficiais. E cando é a primeira manifestación do profesorado para que saiades berrar antiimperialismo? Mira, resulta que a min parecíame preocupante
que se alimentase do modelo estadounidense e británico. A hora de, por exemplo, clasificar as crianzas, porque é o que vai facer. Hostia. Pero 300 medidas para a revitalización da lingua. Que a escola, a súa ferramenta principal, lín nalgún sitio, que é o cerebro do sistema na sombra. Porque os cerebros dos docentes non vos valían, claro. Non vos valían os cerebros dos docentes. Tiñades que facer un único cerebro. A min tampouco me valen moito, pero tamén non deixei de preguntarme todos estes anos, especialmente os últimos 12, 15 anos, por que os docentes nunca reivindicaron realmente os seus cerebros con criterio lingüístico e con criterio docente e con criterio para a avaliación. Pois non o fixeron. Isto rebenta. O da lingua rebenta. E eu levo anos dicindo, non é nas escolas que salvamos o galego. Porque a escola, eu dixeno, está colonizada en canto a lingua de todo o que ven de fora. Pero, hostia, o modelo lingüístico estatal sobre linguas cooficiais. É isto o que vai salvar a lingua na escola? Non o. Digo polo certo que non é iso, E Dugalia dio, ven para blindar o formato, o sistema, bueno. E despois as cousas que trae Dugalia é, por exemplo, poder liberar o Departamento de Orientación, meter os datos da criatura e obter aquel primeiro informe en minutos. Hostia, xa, pero, joder, sabes, vas meter os datos que che pide a inteligencia artificial. Non vas facer a observación, os matices, non se vai facer. A inteligencia artificial é un algoritmo e é moito máis plano que nos parece. Non son o problema as pantallas, nin as horas de pantalla. O problema é como. E o problema nas aulas é que se foi introducindo e era merdento non sei, atrapallouse o profesorado en vez de sinalar dentro do sistema que os rapaces agora, e que as familias pasan, e que lle dan o móvil, e que... Pois aí ven a Xunta de Galicia co tanque do Galia. Clasifícalo neno dunha hora para outra. E creas material didáctico e podelo imprimir. Porque hai que volver ao... E que agora a ver de que vos queixades. Porque agora ides ter unha Edugalia que te saca aí fichas, que iso é unha maravilla. A ver, non sei de que vos ides queixar agora. Non lo sei.